A Facultade de Dereito imparte o grao en Dereito, a formación propia dos xuristas, abogados, xuíces, fiscais, que son as persoas que interpretan e aplican a lei e, así mesmo, representan e defenden a cidadanía ante posibles conflitos. Conseguirás un coñecemento teórico e práctico do sistema xurídico autonómico, nacional e europeo. Pero, ademais, poderás acceder a vantaxes formativas únicas en Galicia. Grao en Dereito con itinerario en inglés, con máis do 40% das materias en inglés. Dobre grao en Dereito pola UDC e pola South Wales University, Reino Unido. O alumnado realizará un dos cursos na South Wales University e obterá dúas titulacións de grao, unha nacional e outra internacional. A Facultade de Dereito participa no grao aberto en Ciencias Sociais e Xurídicas. Imparte tamén, coa Facultade de Economía e Empresa, o dobre grao en ADE Dereito, en que se cursa un cuadrimestre en cada un dos centros. Nesta prestixiosa facultade, con profesorado de gran recoñecemento xurídico, poderás completar a túa formación en sesións e xuízos nas sedes do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, da Audiencia Provincial e doutros órganos xudiciais da cidade da Coruña. Entra no futuro. Entra na Facultade de Dereito. Universidade da Coruña. www.udc.gal